Dixen que ía borrar os comentarios que non me gusten, especialmente os de temas que non vou debatir, coma se a Terra é plana ou redonda. E acabo de borrar un, pero a mí os comentarios sempre me valen para pensar. Onde eu digo que a min nadie me explica o que é disidencia porque eu son unha disidente. Un mazaroco do montón, con toda a pinta de ser de la gallejidá, porque neses vídeos sempre ven la gallejidá toda. Púxome que era unha disidencia da terceira idade. Chamoume señora, gracias, sono. Teño 48 anos, son unha señora, como di unha compañeira miña de aquí de artes, da cabeza aos pés. E puxo, un día vaiche dar un síncope. Pero é que a miña maneira de comunicar, que se ataca moitas veces en redes, non hai moito alguén se metiu cos meus silencios e as miñas cadencias, e logo teño outro discurso bravo. E sobre os silencios e as cadencias, usei moitos referentes masculinos admirados por ese estilo comunicativo. Pero ese estilo bravo que eu teño tamén me lembra, cando eu mesma me revexo ao subilo, a un home moi admirado en Galicia, que é Xosé Manuel Beiras. Xosé Manuel Beiras ten un estilo comunicativo que ten esa versión de cando fala cousas apousadas. E ten a versión do Xosé Manuel Beiras que sacou un zapato no Parlamento e pegou con el na mesa. Que me parece, porque somos así, non? Temos as nosas versións, segundo do que falemos e segundo o noso propio estado de ánimo. Pensade, cando vexades a unha muller que saiba comunicar, como eu sei, porque ademais de telo innato, son unha persoa con moitísima formación en canto a comunicación, porque me adiquei aos negocios. Pensade como percibiríades ese estilo comunicativo se fose un home. Porque cando criticades o estilo comunicativo dunha muller por cousas que admirades nos homes, tamén estades sendo uns misóxinos de merda.